Aproveitar o potencial das novas tecnoloxías para mellorar as nosas posibilidades de acceder ao mercado laboral. Este é o principal obxectivo do programa Muller TIC, que promove a Área de Desenvolvemento Local da Pobra. Desenvolverase entre o 1 e o 4 de decembro en horario de mañá e vai dirixido a mulleres desempregadas de toda a comarca. As xornadas impartiránse aquí na Aula de Informática, na Casa da Mocidade, e celebraránse o día 1, 2, 3 e 4 de decembro en horario dende as 9:30 hasta a 1:30. Decir que é unha formación mixta, van a ser 16 horas de formación presenciais e despois 4 horas de formación online. Animamos a todas as mulleres da Pobra e de onde consideren, incluso de Ribeira, de Boiro, que estén desempregadas, pois que se inscriban nestas xornadas, porque son momentos que temos que aproveitar, pois, basicamente para formarnos. O programa arrancará cunha xornada de orientación laboral grupal. Ademais de formarse, as participantes realizarán durante as xornadas unha busca activa de emprego, inscribíndose en diferentes portais webs e empresas de traballo temporal. Que la formación sea en sí misma una herramienta para la búsqueda de empleo de las participantes, ya que durante las jornadas van a inscribirse en diferentes portales web, en diferentes ETTs de la zona, para favorecer su inserción laboral. El primer día de jornada realizaremos, como comentó Amparo, una acción grupal de orientación laboral en la que veremos cómo está definido el sistema de cualificaciones profesionales en el sistema español. As interesadas xa poden inscribirse chamando ao teléfono 981 37 7610. O programa enmárcase na Rede Araña e está cofinanciado pola Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta.